celebra o 800 aniversario da consagración da súa catedral. O arcebispo de Santiago presidiu este mediodía a Eucaristía concelebrada polo bispo diocesano, o emérito tudense e o metropolitano de Braga. Actos culturais, relixiosos e divulgativos marcan a celebración ca apertura do ano xubilar. Esther Muñoz y la portavoz en el Senado de España, Alicia García. Unhas 80.000 persoas, segundo fontes populares, saíron á rúa en Madrid para protestar contra o goberno de Sánchez. A manifestación convocou na UPP contra a corrupción e para exixir a convocatoria de eleccións xerais. Asistiron os expresidentes Aznar e Rajoy e case todos os baróns territoriais populares, entre eles o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. A comarca de Ferrolterra saiu hoxe á rúa para pedir un servizo ferroviario digno para a zona. Reclaman así uns trens que conecten os municipios da comarca entre sí, pero tamén co resto de Galicia e da península. Convocados polo Foro Cidadán polo Ferrocarril, a reivindicación foi unánime e sumou apoio institucional e de todo o tecido asociativo, socioeconómico e cultural da vila de Ferrol. Hai 25 anos que a muralla de Lugo foi declarada Patrimonio da Humanidade. A UNESCO concedeulle este recoñecemento no ano 2000. Tras varios días de actos culturais e visitas especiais, hoxe chega o colofón final das celebracións que poñen en valor unha das fortalezas mellor conservadas do mundo rumano. Boas tardes. Dende un punto a uns 2 kilómetros ca fronteira con Portugal, estamos na Praza de San Fernando, estamos en Tui, porque nesta data conmemóranse os 800 anos da consagración desta catedral. A Catedral de Santa María de Tui, que ten un estilo arquitectónico románico gótico, con detalles no seu interior, renacentistas e barrocos. Despois veremos algúns deses detalles, tamén, por suposto, cousas moi interesantes da propia vila de Tui e, como non, moi pendentes de toda a actualidade do día. Día, xornada na cal se conmemora ese 8º centenario da consagración deste templo. Os actos conmemorativos comezaron coa apertura para a ostensión extraordinaria do altar das reliquias, unha das ollas do monumento que só se exhibe no día do patrón, San Telmo. Abriendo las puertas para que vengan a participar fieles de la diócesis, fieles de Fromista, natural de donde es natural San Telmo, y fieles de otras partes de Galicia que se han acercado aquí, y muchos peregrinos que han venido hoy, como no. De seguido iniciouse a Eucaristía oficiada polo arcebispo de Compostela, coa que comeza o ano xubilar. Os reis de España e o presidente da República Portuguesa presiden o Comité de Honra. Presencialmente acudiron diversas autoridades de Galicia e do veciño Portugal. A misa é o acto central deste efeméride que conmemora o 8º centenario da consagración da Catedral tudense. 8 séculos despois, esta catedral segue en pé. Non só como un edificio de sólida arquitectura e de beleza que trasluce a obra de Deus na habilidade humana, senón e, sobre todo, como símbolo dunha fe que atravesou e atravesa os séculos. A música e os discursos que salientaron os vínculos transfronteirizos entre galegos e portugueses ao longo da historia coa catedral como referente completaron o programa do evento. E a vista de Paxaro, a envergadura da catedral tamén é espectacular. Imaxes aéreas que nos mostran tamén a zona na que está situada, unha auténtica xoia. Nuns minutos continuamos coñecendo máis dela. Imos coñecer máis da propia catedral, tamén, por suposto, da vila, e a meirande parte deste informativo imos facelo dende aquí, neste punto, neste claustro dentro da catedral, que é o claustro medieval mellor conservado de toda Galicia. Pero tamén, por suposto, moi pendentes de toda a actualidade do día. A actualidade que nos leva ata Madrid, porque, de feito, imos ata a capital de España. Despois da entrada en prisión de Ábalos e Coldo, o Partido Popular chama a movilización. Unhas 80.000 persoas manifestáronse contra a corrupción o tempo que exixiron a convocatoria de eleccións xerais canto antes. Feijóo asegura que non quere chegar a Moncloa por moción de censura, quere que o elixan os españois a través das urnas. María Cheda.
Si, mafia ou democracia é o lema dunha concentración sen siglas convocada hai pouco máis de 48 horas e que conseguiu reunir aquí en Madrid a unhas 80.000 persoas segundo a organización, unha cifra que queda prácticamente na metade segundo a delegación do Goberno. Núñez Feijóo estivo arroupado polos expresidentes Mariano Rajoy, tamén por José María Aznar e por prácticamente todos os mandatarios autonómicos do Partido Popular, entre eles o presidente Alfonso Rueda. Hoxe Núñez Feijóo quiso facer un chamamento a todos os partidos políticos de todas as cores, dixo que é o momento de elexir entre mafia ou democracia, entre corrupción e liberdade. O sanchismo, asegura, está xa no cárcere e debe sair agora do Goberno, deben convocar eleccións xa. O Partido Popular congregou miles de persoas desde bastante antes das 12 do mediodía nas rúas adxacentes ao templo de Devot madrileño. É a sétima vez que se manifesta contra o goberno de Pedro Sánchez. Desde a última ocasión, 2 exsecretarios da organización do PSOE ingresaron en prisión e o goberno perdeu o apoio parlamentario de Junts. Arredor do lema "Efectivamente mafia ou democracia" e do presidente do partido Núñez Feijóo congregáronse os expresidentes do goberno José María Aznar e Mariano Rajoy, a plana maior do PP e os líderes autonómicos. O primeiro pedimento, eleccións fronte á corrupción. Es Ábalos, es Cerdán, es Koldo, es Tito Berni, es el fiscal condenado por delinquir, es la mujer, es el hermano, es Gallardo, es Leire Díez, es Óscar Puente, es Salazar, es el PSOE, es Pedro Sánchez, es la corrupción. Feijóo insistiu en que a corrupción foi a baza de Sánchez para chegar ao poder e para manterse nel. Sinalou tamén que o sanchismo está no cárcere, ten que sair do goberno. La inmoralidad fuera. La arrogancia, la incompetencia, los privilegios, la corrupción, este gobierno y Pedro Sánchez, España con la ley, con la democracia y con la decencia. Por último, Núñez Feijóo asegurou que Sánchez pretende que o PP se desmoralice reivindicando o cambio, pero que perseverarán ata que os cidadáns se pronuncien nas urnas. Tamén participaron na manifestación o presidente do Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, e a súa secretaria xeral, Paula Prado. Alfonso Rueda dixo que ante un goberno cercado pola corrupción, este é o momento de que a xente decida democráticamente. Temos que decirlle a Pedro Sánchez que isto xa se acabou. A xente ten que falar, ten que decidir democráticamente e non podemos coñecer cada día unha noticia que nos avergonza e que demostra que este goberno está bordeando a corrupción continuamente. Dende logo, o Partido Socialista, os mesmos máis significados, están ahora mesmo no cárcere. O ministro da Presidencia criticou a concentración de Madrid asegurando que PP e Vox son o mesmo e teñen dixo a mesma falta de proxecto para España. Segundo Félix Bolaños, ambos os partidos compiten por ver quen insulta máis a Pedro Sánchez para non debater sobre políticas públicas. Hoy saldrán, dirán 4 burradas contra Pedro Sánchez y contra cualquiera de los que estemos por allí y ahí se quedarán. Y eso impide que hagamos un debate de políticas públicas de verdad, que es el debate donde la socialdemocracia gana por goleada. ¿Por qué? Porque nuestras políticas benefician a la inmensa mayoría de la población y las políticas de la derecha solo benefician a los privilegiados. O exministro e exsecretario de Organización do PSOE, José Luis Ábalos, en prisión dende o xoves polo caso Koldo, volve a escribir na rede social xe. A súa conta agora chámase no nome de Ábalos. Non ten acceso ao teléfono nin a internet, pero todo apunta a que quen escribe é alguén do seu círculo. Na mensaxe de hoxe insiste na súa inocencia, sinala a líderes autoritarios e advirte dun Estado de Dereito degradado. Asegura que ninguén o vai calar nin doblegar. Trasladámonos a Venezuela porque o seu presidente, Nicolás Maduro, anunciou un plan para facilitar o retorno dos cidadáns desde país do estranxeiro. A decisión do goberno bolivariano prodúcese tras as palabras de Donald Trump, nas que declarou pechado o espazo aéreo deste estado latinoamericano. A medida inclúe tamén facilitar os itinerarios de saída daqueles que queiran partir de Venezuela cara ao estranxeiro. Desa circunstancia de que case 14.000 venezolanos procedentes dos Estados Unidos de América regresaron nos últimos meses.
4 persoas mortas, entre elas un neno, nun tiroteo nunha celebración infantil de aniversario en California, nos Estados Unidos. Sucedeu nunha sala de banquetes durante unha reunión familiar nunha pequena localidade ao norte de California. Os disparos deixaron outras 10 persoas feridas. A policía sospeita que se trata dun incidente intencionado. Aínda non hai detidos e investígase a motivación do ataque. Deteñen en Gran Canaria un falso representante deportivo acusado de abusar de 61 menores. Utilizaba técnicas de manipulación emocional para lograr fotos de contido sexual e propiciar encontros presenciais para manter relacións con varias das vítimas. Xa é a segunda vez que o deteñen e está acusado de graves delitos sexuais e de corrupción infantil. Son unha das vítimas denunciou en 2024 os feitos tras recibir apoio psicolóxico. A Garda Civil identificou outras 61 que non presentaran denuncias antes. Se hacía pasar por manager deportivo y por otro empleaba identidades falsas femeninas para ampliar su alcance y generar confianza en los jóvenes. Usaba técnicas de manipulación emocional para quedar con las víctimas y obtener material de contenido sexual. Incluso llegó a mantener relaciones íntimas con algunas de las víctimas. Un total de 61 menores han sido las afectadas en esta operación. 3 mozos de 22, 23 e 25 anos morreron esta madrugada nun accidente de tráfico en Cabezón de la Sal. Perderon o control do coche en que viaxaban, que deu varias voltas de campa. A presidenta de Cantabria transmitiulles nas redes o seu pésame ás familias e subliñou que é un golpe para toda a comunidade. E un incendio en Calvos de Randín devorou esta noite unha nave agrícola. Sucedeu no lugar de Pintás. Na nave gardaban maquinaria, leña e algúns animais para consumo doméstico que morreron no incendio. Os bombeiros de Muíños extinguiron o lume pasadas as 2 da mañá. A leña gardada no interior da nave fixo que o lume se volvese virulento por momentos. Susto en Lugo onte, parte do forxado da primeira planta da Casa da Praza do Campo, que estaba alada dende hai máis de 3 anos, desplomouse a última hora da tarde. O edificio atópase en moi mal estado dende hai anos, o que motivou que o Concello ordenase ao propietario que adoptase medidas de seguridade e de conservación. O propietario presentou un proxecto para rehabilitar o inmoble hai un par de anos, pero non cumpría con todas as exixencias normativas, polo que foi desestimado. Hoxe, milleiros de autónomos saíron á rúa en moitas localidades de toda España para reclamar melloras nas súas condicións laborais. Din que están asfixiados e reclaman cotas axustadas aos ingresos reais. Piden tamén a exención do IBE ata 85.000 euros e máis protección social. Os organizadores aseguran que se o goberno non frea a deterioración do colectivo, seguirán cas movilizacións. Hai apenas 2 semanas, o Parlamento de Galicia respaldaba por unanimidade unha declaración institucional a favor dun tren do século XXI para Ferrol. Ese consenso escenificouse este mediodía na manifestación que percorreu as rúas da cidade e que contou co apoio dunha ampla representación de todo o espectro político galego. Vamos a apostar por unha maior e millor comunicación, unha comunicación por vía de ferrocarril e ademais o queremos facer como se fan ben as cousas, planificando adecuadamente e conectar a Ferrol definitivamente con esa línea por ferrocarril con un trazado novo, polo que apostamos os socialistas. Que a mellor maneira de que o goberno atenda esta reclamación é que vexa o clamor popular que hai na rúa, que vexa que isto non é unha cuestión desta ou daquela forza política, senón que é unha demanda unánime da cidadanía de Ferrol. Un clamor en Ferrol que Ferrol non pode perder o tren. Somos unha gran comarca, Ferrolterra, Eume e Ortegal, miles de persoas que non pedimos nada que non teñan outros. Pedimos un tren do século XXI. Non se pode explicar como o desprazamento entre Coruña e Santiago son 28 minutos e o desprazamento de Ferrol a Coruña 1 hora e cuarto. Pois a cidadanía reclama un tren digno que conecte os municipios da comarca entre sí, pero tamén co resto de Galicia e da península. Unha reivindicación que sumou o apoio institucional de todo o tecido asociativo, socioeconómico e cultural ferrolán. Persoas, administracións e empresas marcharon unidas por un servizo ferroviario competitivo. A estación de Ferrol foi o punto de partida da marcha unitaria que convocou o Foro Cidadán polo Ferrocarril para reclamar a modernización das infraestructuras ferroviarias e o incremento dos horarios e as conexións. Pedimos a mellora do tramo que vai de Ferrol cara a Coruña, que se electrifique,
que eliminen algunhas curvas, que melloren os túneis e, sobre todo, que poñan frecuencias. Entre Ferrol y Coruña, los servicios que hay no cubren las necesidades de los ciudadanos porque hay solo 4 o 5 al día y están pensados para enlazar con los trenes de Madrid. No están pensados para ir a trabajar, para ir a estudiar o para ir a hacer gestiones. Hay que pensar que somos 250.000 habitantes entre toda a bisbarra, coño. Entonces necesitamos ter un tren, sobre todo, e estos, se Cercanías funcionando cada 10 minutos, vería cheo, porque a xente de Subias hasta viría xa en tren, non teríamos tanto coche como queremos eliminar das cidades para que non contaminen. Os concellos das comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal e máis de medio cento de asociacións e colectivos adheríronse a estas demandas sen intermodalidades, sen liña electrificada e cun trazado obsoleto, exixen un tren do século XXI. É crucial que estemos na rúa e presionemos para conseguir que todo o gran investimento ferroviario que está previsto no conxunto do Estado non esquenza Ferrol, Eume e Ortegal, senón o contrario, que se estar na cola pasemos a estar en un lugar preferente porque o merecemos. Temos que enviar a mensaxe da necesidade urxentísima, imperiosa de termos un tren, porque somos o único lugar, a única comarca que está quedando sen nada. É algo para o futuro, cambio climático, non poderemos ter os coches como temos agora, é imperiosamente necesario. Ferrol é a única grande área galega sen conexión directa con Madrid, relegada históricamente nos grandes proxectos de transporte, reclama investimentos e o compromiso firme das administracións. Continúa este domingo a vacinación fronte á gripe nos hospitais públicos galegos. Esta fin de semana estaban citadas unhas 33.000 persoas de 60 a 69 anos. A Consellería de Sanidade, a través da Dirección Xeral de Saúde Pública, citou por SMS a persoas dese tramo de idade que aínda non foran chamadas a vacinarse nos seus centros de saúde. Con estas xornadas extraordinarias de vacinación, preténdese reforzar a campaña polo comezo precoz da vaga epidémica da gripe. Mais do 55,7% das persoas maiores de 60 anos están xa vacinadas fronte á gripe en Galicia. Nas últimas horas apareceron 8 xabarís mortos na Serra de Barcelona, onde se localizaran os 6 exemplares con peste porcina africana. A Generalitat reforzou o dispositivo desplegado para frear o virus e aceptou a axuda da Unidade de Vigilancia Cinexética da UME, que o Goberno Central puxo á súa disposición. As autoridades volveron pedirlles aos cidadáns que acaten as restriccións de acceso á zona, que onte moitos non respectaron. Os que non cumpran as normas serán sancionados. E imos coñecer unha verdura que une as propiedades do repolo e das navizas, o navicol. Algúns produtores traballan para introducir nos mercados este alimento completo e saudable. O navicol é un cultivo pouco coñecido, pero con boas propiedades nutritivas, segundo confirman os estudos desenvolvidos na Misión Biolóxica de Galicia do CSIC. Entón, o navicol é o cruce das dúas especies, é un híbrido entre, como se dixéramos, a berza e a naviza. É un híbrido que surxiu de forma natural e tamén ora se explota como cultivo. Por todas as súas propiedades, algúns produtores están a desenvolver proxectos dedicados á produción e venda do navicol. O tempo da colleita vai dende novembro ata abril. Apañan o navicol a man, escollen as follas máis tenras e deixan a planta preparada para que medre ata o seguinte corte. É unha verdura boa, sana e moi saludable para o corpo humano. Entonces, a colleita agora é o momento dela. Unha vez recoletado, trasládase a unha empresa especializada na elaboración e comercialización de conservas vexetais. Pois van volcando as caixas, van escollendo, se ten unha caracola, un bicho, o que sea, botanlle agua, sacan follas vellas, así hai, que é moi difícil, pero limpian todo e van metendo ali na zaranda aquela, de redonda, e despois aí dáselle un asustado de agua quente, que eu chamolle así, e despois adentro da lata. É un alimento cultivado en Galicia, saudable e rico, o que só lle falta un pequeno pulo para que os consumidores o coñezan e o demanden. A neve volveu outra vez á estación de montaña de Manzaneda. Esta madrugada acadáronse temperaturas de case menos 4 graus. Non foi a primeira nevarada do ano, que aconteceu aí 9 días, pero seguro que ilusionou os amantes dos deportes de inverno, que agardan que a estación de esquí prenda os seus remontes canto antes. As previsións apuntan cara a un descenso progresivo das temperaturas nos vindeiros días. E para o martes, a neve podería reaparecer na zona, xa que a cota de neve diminuirá ata os 900 metros de altura.
Os discos de vinilo rexorden, grábanse para quen quere escoitar música percibindo todos os matices e para quen prefire conservar un soporte físico e non só unha lista virtual. En Vigo, con esta filosofía, xorde Analogic Dreams, un selo musical que está a gravar discos sobre cerámica. Entramos no Laboratorio de Experimentación Artístico e Sonoro Río Lagares. A música Carme López participa na residencia artística e de grabación ao vivo do seu disco, sobre vinilo e sobre cerámica. O que estamos facendo é unha discográfica ata onde sabemos única no mundo, non? Que vai editar música en discos feitos de cerámica, non? Traballamos con arxilas do país, facemos discos, planiños que simulan, digamos, o que é un disco como o que pode ter calquera na súa casa, un vinilo, non? Utilizando grabadores que chamanse cortadoras, non? Que son tornos, basicamente, como tocadiscos, non? Pero cunha agulla grabadora. Poñemos aí os platos de cerámica e con esa agulla grabadora gravamos en directo aos artistas que van pasando por aquí, por esta residencia. Eu vendo xa algúns dos discos que hai, eu xa estou pensando en cando teña o meu a ver en que apartado da casa o vou a poñer porque vai quedar bonitísimo. Seguro que se vai escoitar tamén moi ben, pero o resultado polo menos físico non é precioso. Es curioso porque la primera vez que hemos reproducido unas pruebas era algo como arqueología, verdaderamente. Es el mismo experiencia que has descubierto algo muy del pasado o algo así, porque estaba lleno de este ruido de la arcilla, es como, y el sonido un poco escondido. E así soan os sucos tallados nestes discos que se asemellan aos pratos de buño. Son lentos na feitura, labrados como a madeira, poden estalar no forno e non se sabe o resultado do proceso ata o final. Por iso son pezas únicas e non teñen espazo nas listas de reproducción. A Asociación As Vilas Máis Bonitas de España engadiu novos concellos á súa rede, entre as que están dúas galegas, Oseira e Vilanova dos Infantes, as dúas na provincia de Ourense. Para Escolla valoran aspectos como a conservación do patrimonio cultural das localidades ou a súa contorna natural. Iria Soengas. Si, un recoñecemento en que influiu a impresionante arquitectura do mosteiro, pero tamén o encanto do pobo que rodea. Rúas con casas de pedra que xurdiron de arredor do conxunto monumental e que se integran con naturalidade nunha fermosa paisaxe de montaña. O resultado é un conxunto que une natureza, patrimonio e espiritualidade, porque estamos en plena ruta da Prata do Camiño de Santiago, un lugar perfecto para unha escapada en que gozar da natureza, o patrimonio e a gastronomía nunha zona cunha variada oferta de aloxamento dende Pazos ata Cabanas. Estamos nun dos burgos medievais mellor conservados de toda Galicia, rúas empedradas, pequenas prazas e construcións nas que se impón a pedra e a madeira fan que pasear por Vilanova dos Infantes sexa como percorrer a historia, patrimonio e tamén tradición que levan anos conservando e pondo en valor con diferentes eventos como, por exemplo, a Romería Raigame. Xa hai visita obrigada para aqueles que acuden ata as terras de Celanova, pero ser incluído dentro da rede de povos máis bonitos de España agardan que sexa un pulo a nivel turístico, tamén a nivel económico e que axude a incrementar a súa conservación. Dende lonxe, a Torre da Homenaxe atrae o visitante e convida a adentrarse neste burgo medieval de Vilanova dos Infantes. Pasealo, as súas calles, a disposición medieval e, por suposto, a torre que se conserva do século XV, esta impresionante torre, que ademais foi destruída durante a revolta dos Irmandiñas e mandada a reconstruir novamente. Patrimonio e historia que contan dende hai tempo coa implicación dos veciños para a súa conservación. É xa un dos lugares máis visitados de Celanova, pero agardan que converterse nunha das localidades máis bonitas de España supoña un antes e un despois pro turismo e pro futuro de Vilanova. Para nos é un orgullo, lóxicamente, porque é un potencial que novo por explorar. Máis visibles pois noutras redes nas que non estábamos, pois a nivel estatal, a nivel tamén internacional. Tamén nos pode supor que as administracións pois tamén nos miren de outra maneira e que nos pois axuden moito máis en zonas e en partes que nos quedan por rehabilitar. Sen saír da provincia de Ourense, o carón da Vía da Prata, atopamos o mosteiro cisterciense de Oseira. A maxestuosidade deste conxunto arquitectónico eclipsa a aldea que sergue o seu carón.
O mellor é o monasterio, as cabañas, bueno, que a xente ven moita xente aquí a pasear. Todo, a naturaleza, a verdad que merece moita pena vir. Pues que estás muy tranquilo y encima tienes unas vistas muy buenas. Natureza, espiritualidade, patrimonio, motivos polos que foi elexida como outra das localidades máis bonitas de España. É un reconocemento merecido porque só tindes que ver que o pobo é unha maravilla, é precioso. Oseira e Vilanova dos Infantes sumaránse a outras 3 localidades galegas que xa contan con este recoñecemento: Castro Caldelas, Pontemaceiras e Mondoñedo. Hoxe tamén se celebra outra data emblemática. Hai 25 anos foi declarada Patrimonio da Humanidade a Muralla de Lugo, un monumento milenario que segue mantendo viva a historia e conecta xeracións. Arestora continúan as celebracións para honrala, non? Demetrio Morenza. Sí, de feito, pola tarde terá ese acto principal que será no auditorio no que actuarán Funxan os Ventos e tamén esa proxección audiovisual na que se fará un percorrido desta muralla de aquí de Lugo, que hai 25 anos foi declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Se quere dicir que a súa importancia, a súa trascendencia histórica, cultural ou natural é o suficientemente importante como para conservala e trasladala así intacta para as xeracións posteriores. En Galicia hai 4 declaracións de Patrimonio da Humanidade: a Torre de Hércules, o casco histórico de Santiago de Compostela, o Camiño de Santiago e esta torre, esta muralla de Lugo, unha loita que mantiveron os veciños, as veciñas, así como de diferentes colectivos para que fora, por fin, declarada hai 25 anos Patrimonio da Humanidade. Hai 25 anos recoñecíase a muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. Un atractivo máis a Lugo, porque se muralla a Lugo, non sei que sería. É un monumento que identifica a capital lucense. Parece que é una cosa fabulosa, que sea una muralla que se conserve también hoy en día, que la pueda recorrer andando, haciendo deporte desde arriba. Es un lujo que tenemos aquí en Lugo, que está todo transitable y la verdad es que bueno, es una maravilla, ¿no? Patrimonio de la Humanidad, no podemos querer más, ¿no? O recoñecemento da UNESCO hai 25 anos deulle máis pulo ao monumento romano. A muralla, a partir do momento en que se declara Patrimonio da Humanidade, non só foi divulgada e coñecía a nivel internacional, sino que tamén fixo que os lucenses a tiveran en máis estima. Cando un lee que é a única cidade no mundo onde ten unhas murallas que se pode dar a volta inteira, pois diste, joder, pois menos mal que temos en Lugo. É un símbolo de historia e de orgullo, porque ao final manter isto como un símbolo único a nivel mundial é enriquecedor. Os máis de 2000 metros de paseo e a orixe romana atraen cada vez a máis turistas. Tiene un potencial enorme, ¿no? Joral, moi antiga. Un ben patrimonio da humanidade que se mantén ao longo dos séculos e que será vida ao seu redor. Imaxes agora do claustro no que nos atopamos, construído no século XIII, de estilo gótico cisterciense, cos arcos apuntados, columnas delgadas, un dos mellor conservados de toda Galicia. Aquí en Tui estáse a vivir, xa saben, unha xornada moi especial polos 800 anos da súa catedral. A cidade está ateigada de veciños e visitantes que celebran con música e diversas actividades arredor dun símbolo que forma parte da nosa identidade. Andrea Otero. Sí, esta mañá inaugurouse o ano xubilar cunha eucaristía encabezada polo arzobispo de Santiago de Compostela. Tamén se abreu o altar das reliquias, que vai permanecer aberto ata mañá, a día no que a diócese de Tui Vigo organizará unha xornada pros sacerdotes. Unha programación que, como dicimos, é para conmemorar os 800 anos da Catedral de Tui, unha obra arquitectónica que fusiona gótico, barroco e tamén románico. A música tamén forma parte do patrimonio eclesiástico desta catedral. Nas tribunas laterais do coro atopámonos dous órganos barrocos enfrontados. Datan de comezos do século XVIII, pero actualmente tan só un deles soa, o do lado sur, grazas a unha restauración moderna que se realizou hai 3 décadas. A idea é que a final deste ano conte con 1274 tubos, sumando así máis voces e 4 novos rexistros. A preeminencia da súa arquitectura barroca no medio e medio da nave central enraiza no tempo das misas cantadas. E aí, nese lugar do inicio, resisten os órganos de Tui, aínda que parte dos asentos do coro fosen desprazados ao altar maior.
Esta sillería que contemplamos, fermosa, pois estaba no centro, cerrando ese espacio onde se celebraba a Eucaristía, normalmente cantadas. Os pedales é un teclado máis, que en vez de tocarse coas mans se toca cos pés, non? Leva 30 anos de coengo organista da catedral e di que os seus zapatos teñen máis de 40. E vou apoiarse contra isto sin medo. Tras del, subimos para descubrir de preto o órgano pequeno. E reparamos primeiro na complexidade das pedaleiras. Entonces, hai un mecanismo complexo desde a tecla ata onde se abre o tubo, o aire está no interior almacenado. Tiramos dos rexistros e despois queda escoitar. E non podía acompañar e ustedes cantar algo, a ver. Podemos empezar sin caña e despois damos con caña. Así se ve pois o contraste. A monumentalidade sonora de dous órganos funcionando simultaneamente, vamos, isto tiña que ser quasi o paraíso, non? Un paraíso envolvente e sobrecolledor que vai ser protagonista nos actos do 8º centenario. A Catedral de Santa María de Tui tamén se pode admirar dende o país veciño, dende a localidade de Valença do Miño, que conxuntamente con Tui conforman unha eurocidade. Un dos seus símbolos é esta estrutura que ten 400 metros de longitude e que antes da chegada da autovía era o principal paso entre os dous países. Ten 140 anos de historia e une ambas as dúas beiras do río Miño, un río Miño que funciona ao mesmo tempo de fronteira e tamén de nexo. Tui e Valença do Miño son un exemplo perfecto desa Europa sen divisións que promove a cooperación transfronteiriza en ámbitos como o turismo, o deporte, a cultura ou o desenvolvemento local. Unhas 5.000 persoas cruzan a diario esta bella ponte de ferro que converte prácticamente nun só núcleo urbano os centros históricos de Tui e Valença do Miño, a fronteira máis transitada entre os dous estados da península. Os cascos urbanos están conectados entre sí a través da antiga ponte internacional e iso nos dá un carácter de que tanto veciños e veciñas de Valença como veciños e veciñas de Tui pois interactuamos a todo momento. Utentes na nossa piscina municipal, que vem de Tui para a piscina municipal, mesmo para praticar desporto, como há também de valencianos que vão para Tui. Portanto, esta ligação e esta cooperação é muito forte. Creada hai xa 13 anos, a Eurocidade deu amparo institucional e orgánico a unha realidade social e económica forxada durante séculos. 35.000 persoas residen nas dúas vilas miñotas, case 5.000 atravesan o río para vivir nunha beira e traballar noutra. Feito un dos grandes desafíos que temos por diante é o Estatuto do Traballador Transfronteirizo, porque hai moitísimos traballadores, tanto galegos, portugueses, que indistintamente todos os días pois cruzan este espacio para ir a traballar a un ou outro lado. A Eurocidade vai collendo corpo grazas á cooperación en proxectos e políticas comuns, especialmente nos eidos medioambiental, cultural e deportivo. E vamos trabalhando em conjunto nos aspectos da cultura, do desporto, mas também em termos institucionais. Avanzar na mellora da mobilidade ou na prestación conxunta de servizos públicos son os retos futuros de dúas vilas, a cabalo de dous estados e cun río de por medio, pero ir bandadas pola vontade de medrar en xuntas. A vila de Tui está moi ligada ao camiño. Por estas rúas transcorre o camiño portugués, que este 2025 está sendo de récord. De feito, máis de 100.000 peregrinos realizaron xa esta ruta no que vai de ano e deles 41.000 decidiron arrincala dende aquí, a uns 117 km do Apóstolo. Tui convertese así na segunda opción preferida para comezar a peregrinación cara a Compostela só por detrás de Sarria. Continuamos no interior deste claustro da Catedral de Tui, un claustro no que tamén nos atopamos vestixios históricos e a única sala capitular románica de Galicia e unha, por certo, das maiores de toda España. Pois veña, desta hora, momento perfecto para coñecer que teñen preparados os compañeiros do Hora Galega, que ademais, xa saben, están estreando horario. Moi boas, María.
Moi boas, pois si, hoxe en Hora Galega abordaremos os trastornos da conducta alimentaria porque hoxe é o Día Internacional onde se celebra a súa loita. Unha loita coa que convive un 2,2% da poboación en España e que desgraciadamente ten cada vez máis presenza entre os menores ata de 10 anos. Hoxe falaremos cunha experta da importancia da detección temperá, da prevención e tamén desos estigmas sociais co que teñen que convivir desgraciadamente aquelas persoas que sufren esta enfermidade. E hoxe temos nova entrega de Galicia Glamour e, por certo, que desvelaremos aquí en Hora Galega e só aquí a data na que volta o rei Juan Carlos a Galicia, pero para iso terán que esperar ás 4 da tarde, así que agardamos que non queda nada. Unha cámara oculta. Unha nora que maltrata a súa propia sogra. Non me deixes sola, por favor, que non, eu sola non son capaz. Veña, Elvira, veña, non me fagas teatro, Unha testemuña que planta cara. Mira, perdoa que che diga. Non tes vergonza, sinto moito dicirche xa a cara. Non tes vergonza. En definitiva, unha persoa maravillosa. Xa está vindo teu fillo, vale? Gracias. Pero non este triste, vale? No. Hoxe visibilizamos a triste realidade que viven moitas persoas maiores no noso país. Da man dun padriño moi especial, Pedro Piqueras. Es tabú, efectivamente, ¿no? Que es el maltrato que reciben las personas mayores. Un programa cheo de emoción e sorpresas. Mi suegra, hola. Bueno, ¿pero qué es esto? Non quixo perder a ninguén. ¿Pero cómo habéis hecho esto? Non o perdan. Xente maravillosa, aquí na TVG. Ata aquí este telexornal que realizamos dende un dos símbolos do patrimonio de Galicia. Por certo, que durante o ano que ven, 2026, haberá unha morea de actividades para continuar conmemorando ese 8º centenario da consagración deste templo. Nada máis, a información, xa saben, continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal. En breves chegan os deportes. Moitas grazas por acompañarnos e quedan cas imaxes aéreas do noso dron desta catedral de Santa María de Tui.